Son Inma, son espeleóloga, son dun pequeno pobo da montaña lucense e gústame todo o que ten que ver ca natureza. Bueno, a nacer en Muras, vivín, medrei, rodeada de monte. Fai máis ou menos uns 15 anos fixen un curso de barrancos, ese foi como o primeiro contacto co mundo vertical e cas cordas. Quixen ir un pouco máis alá e probei o que era a espelio. A espelio é unha inmersión na tranquilidade, é unha inmersión no silencio, nun mundo tan axetreado, de tanta inmediatez e tanta espectacularidade ou exhibicionismo, na espelio naide nos ve. Este é un deporte como máis íntimo, máis privado, estamos aí solos, hai que medir moito os movementos, hai que mirar moito o detalle, tens que tomar decisións a veces rápidas, eu creo que todo iso tamén te axuda a forjar un pouco o propio carácter. Todo iso que eu experimentaba en cova, despois axudábame na vida diaria. A exploración sí que é a faceta da espelio que máis me gusta. A todos nos gusta descubrir cousas novas, estar en sitios onde ninguén estivo antes. A relación nas exploracións é moi estreita, pasas 24 horas ca mesma xente. Entonces, bueno, hai que organizar moi ben as tarefas, distribuir moi ben todo o que temos que facer. Nunha exploración todos facemos de todo. Todos cociñamos, todos vamos á cova, todos carretamos auga, ali todo o mundo fai de todo, non hai distinción entre homes e mulleres. Bueno, a min gustábame moito o monte e gustábame Picos de Europa, entonces, bueno, eu sempre andaba facendo cabra por eses cumios e contáronme que ali había grupos de espeleólogos que exploraban baixo terra. E, bueno, fai 8 ou 9 anos, un día, ocorreuseme localizar o teléfono de Zape, que é, bueno, quen dirixe a campaña de exploración de Castil, e o chamei. Zape, eu son Inma, el non me conocía de nada, evidentemente, eu son Inma, son unha rapaza de Galicia que me gustaría moitísimo ir a explorar a Picos, evidentemente, xa sei que non estou ao voso nivel, pero, bueno, inda que sea ir a facer bocadillos, a carretar auga. E gustoume moito algo que me dixo Zape nesa chamada, que me dixo que podía ir e díxome, pero non vas vir a facer bocadillos e a carretar auga, ti vas a facer o que facemos todos. Un día de exploración, bueno, dormimos nun campamento, nunhas tendas de campaña, e logo temos unha tenda de campaña comunitaria, que é a cociña comedor. Entonces, bueno, a noite antes normalmente distribuínse os traballos. Entón levantámonos, desayunamos todos xuntos, acabamos de distribuir, se hai que distribuir algún traballo, e cada un ponse ao lío do que lle tocou ese día. En Picos de Europa son covas moi frías, donde montamos os bivacs, non sole haber moito espacio para montar un bivac para 3 persoas. Entón é máis fácil encontrar un sitio para 2 persoas. Baixamos a cova, a punta de exploración, traballamos, e se está a unha certa profundidade, hai que facer noite en cova. E ao día seguinte por a mañá, se temos comunicación co exterior, comunicámonos co exterior, decimoslle como van os traballos, o que fai falta, todo iso, e iniciamos o regreso ao campamento, a subida. Normalmente xa nos cruzamos co seguinte equipo. Eso é na exploración de Castil. En Papúa Nova Guinea, por exemplo, íbamos normalmente grupos máis grandes. Son outro tipo de covas, menos verticais, pero con máis compromiso acuático, unha zona moi desconocida para nosotros, o macizo de Nacanai, entonces, bueno, íbamos en grupos máis grandes a explorar, 3, 4, 5 e a veces ata 6 persoas. A espelio é unha disciplina que se basa fundamentalmente na paciencia, porque realmente obtés moi poucos resultados, os traballos dilatanse moito no tempo e os resultados veñen moi pouquiño a pouco, entonces hai que ser paciente, a veces baixas e avanzas moi poucos metros, entonces, bueno, vas avanzando na exploración, vas descubrindo cousas novas,
hai que ir instalando os ancoraxes para poder ir avanzando, os ancoraxes, as cordas, tamén topografiamos, facemos a topografía é como o mapa da cova. Bueno, pois iso é moi importante para os seguintes que veñan a explorar e tamén por se un día hai un incidente, bueno, pois para poder actuar con relativa rapidez e eficiencia. Castil, como é a exploración na que me iniciei, bueno, pois sempre é como a miña exploración referente e onde están os meus referentes. E unha das metas que aínda me queda por alcanzar é chegar a ser, bueno, pois a metade do que son eles, con eso xa me conformo. Últimamente falase moito de, bueno, de que a xente nova que se inicia na espelio ten moi difícil porque os clubes perderon un pouco esa labor de clube, de implicarse moito ca xente que empeza. Vivimos nun mundo moi rápido, que temos o tempo tasado e entonces, bueno, pois egoístamente dedicámoslle menos tempo aos demais. Eu o penso así, pero ao mesmo tempo tamén penso que cando algo che apasiona e cando algo che gusta, pos todo de ti para conseguilo. Eu creo que a espello, bueno, pois sigue sendo un deporte maioritariamente masculino, inda que hoxe en día cada vez somos máis mulleres as que estamos aí na espello e explorando. Eu comecei e xa tiña o camiño aberto, pois por outras compañeiras que viñeron antes. Entonces, para mí foi relativamente fácil, porque xa había bastantes mulleres en espello e en exploración. Xa sei que igual quedaría moi idílico e moi bonito decir que nunca atopei diferencia por ser muller. Se son honesta, sí que eu sí que atopei diferencias. Creo que sigues tendo que demostrar máis, pero sigues tendo que demostrar máis para os homes, para o resto de mulleres e para ti mesma, porque ao final foi a educación que recibimos e é un pouco o que temos inculcado. Nunha ocasión, pois íbamos eu e un compañeiro a cova a facer unha escalada e, bueno, pois comentamos que quen iba a facer a escalada era eu. Unha das espeleólogas do grupo me preguntou: pero tú sabes escalar en artifo? E eu dixen, claro, se vou a facer a escalada, sí que sei escalar en artifo. Non se lle ocurriría preguntarlle a él, pero tú sabes escalar en artifo? Que se aveciña nos próximos meses? Seguir explorando aquí en Aradelas con compañeiros espelios de aquí de Galicia. Gustaríame seguir participando en campañas nas que estou participando estes últimos anos, como son pois en Muñón, Camplengo, Fuentefría, Castil, en Picos de Europa. Teño tamén unha invitación dunhos compañeiros espeleólogos arxentinos para ir a explorar a Perú. Para xaneiro de 2026, se todo vai ben, voltaremos a Papúa Nueva Guinea a seguir explorando no macizo Nacanai.